programa ofrecido por... Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, preenvío de paquetería, paletería, longos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, loxística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Moi boas, amigos e amigas, saúdos desde Ribadumia, os estudios centrais de Canarias Baixas, donde empezamos unha nova edición de Falemos, e hoxe analizaremos dous concellos, o de Moraña, co seu portavoz do Bloque Nacionalista Galego, para analizar os 9 meses de xestión, máis ou menos, do novo alcalde Sito Gómez e a política municipal. Logo nos iremos a Pobra do Caramiñal, co portavoz do Partido Popular, con Manuel Durán, tamén para analizar, lóxicamente, estes 9 meses de legislatura, e tamén repasaremos a situación da pequena e mediana empresa con a EMPE, co presidente, con José María Corujo, toda a situación que está e que está encima, cos costes enerxéticos, con toda a situación, con todas as complicacións que teñen a situación actual, tanto a crisis económica como o que nos deixa como efectos colaterais das guerras, pero tamén das oportunidades que el nos queira comentar, das que manexan as organizacións empresariais dende Pontevedra a EMPE. Lle damos a boa noite e a benvida a Marcos Suárez como portavoz do BNG no Concello de Moraña. Moi boa noite, benvido, como estamos? Boa noite, que tal? Como está o Concello e como valora un pequeno análisis? Logo entraremos en detalle, en miúdo a miúdo, pero como valora estes 9 meses do alcalde Sito Gómez? Ben, efectivamente, xa levamos andados uns cuantos meses, prácticamente vai facer un ano, fai pouco de que empezou a nova andadura do novo goberno, e nós o que vemos é que se constata dúas, tres cousas principais. A primeira, que o Partido Popular sigue sin ter un proxecto político para Moraña, non está poñendo encima das mesas as cuestións importantes, as cuestións que temos que abordar de cara ao futuro de Moraña.
A segunda cuestión, se acaso, é que hai unha falta de liderazgo total por parte da persoa que está liderando o Partido Popular e a xestión do noso Concello. Parece máis ben unha persoa que está teledirixida por outras persoas e non hai máis que ver os plenos como se desenvolven para que os cidadáns se den conta de que isto está pasando. E a terceira cuestión, se acaso, é que o Partido Popular está volvendo a unha política de populismo, moita propaganda, pero, como decía antes, sin poñer encima da mesa as cuestións que nos importan a todos os cidadáns, para abordar precisamente o futuro do noso Concello. Cales serían esas cuestións importantes según o BNG? Que según vostede? Poña, enumere e logo entalla. Sí, eu creo que para o BNG fundamental é que nos últimos anos en Moraña estuvamos perdendo servizos públicos e non podemos continuar nesa dinámica. Estou falando da sanidade, estou falando de que hai que fortalecer os servizos sociais a través da axuda do fogar, ou nós entendemos que hai que apostar por un modelo de atención ás persoas maiores, apostando por un centro de día de xestión pública. A parte deso, pois evidentemente hai que apostar polo medio ambiente, non podemos permitirnos estar contaminando ríos e regatos como está sucedendo con vertidos directos do saneamento. Por eso nós o que propoñemos é que hai que abordar o ciclo completo da auga, tanto desde a suministración como o saneamento, como a depuración. E desde logo tamén pois temos que abordar en cuestións de urbanismo. Hai que lembrar que levamos cun plan xeral de ordenación municipal aprobado inicialmente en sesión plenaria do Concello de Moraña e que leva no caixón da Xunta de Galicia pois 10 anos. Evidentemente, eso pode dar lugar a desenvolvemento de solo empresarial, desenvolvemento de chan para construir vivendas, para desenvolver a esplanada de Mos, que é un espacio que está situada xunto ao novo edificio multiusos e que necesita unha actuación, pero a gritos e inmediata. Como está? Vamos ao Concello. Como está a situación económica, débeda, orzamentos para ano 24? Sí, os orzamentos do ano 24 xa están aprobados, máis ou menos en torno a 2,7 millóns de euros, aprobado polo maioría absoluta do Partido Popular. A cuestión non é que estén aprobados, sino é que neses orzamentos faltan esas medidas, esas partidas orzamentarias para abordar pois cuestións fundamentais, para modernizar a recollida do lixo, para apostar pola compostaxe, etc. Cal era outra pregunta que se me... A débeda... A débeda, efectivamente, no Concello de Moraña... A saúde económica. Non hai débeda. Esta é unha dinámica que xa ven desde fai moitos anos. A única vez que se adquiriu un crédito foi precisamente en gobernos do Partido Socialista para desenvolver os polígonos industriais daquela, e eso está saldado e evidentemente hai unha... Bueno, que hai capacidade para... Hai capacidade e se están utilizando remanentes de crédito continuamente. A cuestión é como se utilizan e onde se utilizan os remanentes de crédito. Na dinamización económica, empezamos por aí. Que está facendo, que fai, como valora a política económica do Goberno Popular no Concello de Moraña, desde o punto de vista de comercio local, dos polígonos industriais, etc. Bueno, eu volvo a insistir, se non temos un plan xeral ou non poñemos os alicerces, nos sentamos entre todos para abordar a posibilidade de crear chan empresarial, porque senón estamos nunha dinámica de perda de poboación, de perda de servizos públicos, e eu creo que temos que ir asentando o futuro e asentando as bases para, digamos, conseguir as oportunidades que se nos van poñer encima da mesa. Pode ser que outras empresas, se teñen a capacidade de vir para a Moraña, non hai chan empresarial, pois se vayan a outros lados, e é unha cuestión fundamental. Primeira. Segundo, o comercio local, evidentemente, hai que reforzar. Comercio é pequena empresa. Sí, a pequena empresa. Claro. Pero desde o goberno se están utilizando única e exclusivamente campañas que veñen pois, subvencionadas desde outras administracións, dígase Diputación ou Xunta de Galicia, pero eu creo que hai que facer un plan moito máis dinámico para fortalecer todo ese tecido económico e de moitísima importancia para Moraña. Moraña ten un núcleo urbano centralizado, a parte aínda que somos un concello eminentemente rural,
donde pois fai anos había unha chea de hostelería e hoxe en día a hostelería minguou, e iso evidentemente é polas dinámicas de falta de apoio ás veces institucional. Que habría que facer ou que se está facendo a través de promoción turística dentro sentido ou dentro senso de as feiras ou as, digamos que as tradicións. Falo da feira do curro de Amil, falo da feira do carneiro ao espeto, do porquiño á brasa, como de que xeito isto contribuye e se está aproveitando para dinamizar, en definitiva, e para poñer a Moraña nun foco, no sentido. Para nós, é dicir, para nós, e o levábamos no programa electoral, era fundamental facer un plan funcional do turismo. Efectivamente, temos varios eventos dunha importancia e que evidentemente repercute económicamente no Concello, e basicamente o goberno do Partido Popular está focalizando todo na festa do carneiro ao espeto. Evidentemente é un evento de máxima importancia, pero creemos que hai que diversificar, e hai moito onde diversificar ese potencial turístico que podemos ter no patrimonio, no medio ambiente, en ríos, etc. E en todos estes potenciales de eventos gastronómicos, culturais, de tradicións, como é a Rapa das Bestas, como pode ser a Festa do Porquiño. Nos, por exemplo, propoñíamos, hai unha procesión importantísima Moraña, que é a procesión do San Roque na parroquia de San Martiño de Laxe. Propoñamos poñer en valor esa procesión, porque é un recorrido que recorre toda a parroquia, e poñelo en valor, ordenalo, para precisamente que todos os xente da contorna poida visitarnos, pois acabará tomando un café en Moraña ou un refresco, ou poida comer. Bueno, pero as tradicións religiosas en Moraña son moi importantes. Sí, evidentemente, pero eu creo que se a podemos deslocalizar do día concreto, pois sería fundamental pois para que nos veñan de outros sitios pois a consumir, digamos, para non sería. Pero eso evidentemente son cuestións, son pequenas ideas, pero creo que hai que focalizalos nese plan funcional de turismo que nos falábamos. Podemos falar da Vía Mariana, que tamén é outro dos potenciais que tamén hai que aproveitar, e que sí que se fixo algo ao respecto da sinalización, etc. Pero eu creo que hai que engranar todas esas cuestións nese proxecto único para leválo a cabo. E repasamos as parroquias. Cal é a política rural ou a política das 9 parroquias do Concello? Unha valoración conxunta e logo vimos con detalles con... Eu creo que desde o goberno municipal do Partido Popular, primeiro que non tomaron nota dos resultados electorais, aínda que sacaron maioría absoluta, eles partían dunha maioría absoluta moi holgada, pero que perderon 300 votos, e siguen nesa dinámica de que pensan, é dicir, non tomaron nota de que os cidadáns lle mandaron un mensaxe, e a política ao respecto das parroquias é que non existe. Simplemente, pois, bueno, vanse atendendo pequenas cousas a diario, pero non hai unha planificación de infraestructuras, non hai unha planificación de instalacións, non hai unha planificación do que sería o desenvolvemento do ámbito rural, donde hai moito potencial, agrario, forestal, gandeiro. Absolutamente non hai, ou nós, baixo o noso punto de vista, non o percibimos. E as instalacións, os equipamentos das instalacións deportivas, como as valora? As instalacións deportivas? Algo se fixo ao respecto dos que foron os pabellóns municipais que están no núcleo urbano, sobre todo que está situado onde o colexio para a cuberta. Bueno, son fondos que veñen de outras administracións e evidentemente hai que aproveitar todo. Temos 2 campos de fútbol. Eu diría que a día de hoxe solo un. Desde fai 4 ou 5 anos, o campo de fútbol de Mirallos, que no seu día é un campo de erva, que era un campo de erva natural. Eu creo que era envexa pois de toda a comarca dese campo de fútbol, que estaba nunha situación espléndida. Pois por culpa do Partido Popular e da Xunta de Galicia,
que acometeron as melloras dos graderías, pois o único que lograron foi abandonar o campo de fútbol e a día de hoxe pois está prácticamente impracticable e o Partido Popular agora pretende pois con modificacións de créditos xa leva a segunda 55.000 euros para poñer en marcha o regadío, o rego, vamos, o céspede, o peche perimetral, prometeran unha pista de atletismo alrededor do campo de fútbol de Mirallos, pero eso sigue sin estar en marcha. E xa digo que levamos 4 ou 5 anos sin dispoñer dese campo de fútbol. E está o de campo de fútbol de erva sintética, que evidentemente ten moita actividade, pero hai que empezar a revisar xa o que é o céspede de erva artificial, sintético, porque está empezar a dar problemas. E o multiusos de Santa Lucía, que foi reformado e renovado e últimamente, como valoran? Evidentemente, nós, todo o que son infraestructuras, instalacións que sean para uso e disfrute dos veciños e veciñas e de todos os colectivos, nós encantados, nós non nos vamos a opoñer, todo o contrario. Eso foi unha actuación que se financiou a través de 2 administracións, o que foi o teito. Literalmente, esa actuación empezou pola tellado. O teito, pois, financiou na Xunta de Galicia e todo o restante, que foi o grueso do proxecto, unha cantidade importante de euros, pois financiouno a Diputación de Pontevedra a través do plan de reequilibrio. É dicir, porque tiñamos un déficit de investimentos e inversións no noso concello. E é unha actuación que era moi necesaria para temos un auditorio, temos aulas diferentes. A cuestión é que a día de hoxe está chovendo dentro. Na última sesión plenaria nós presentamos unha moción como BNG para abordar esas cuestións, porque a última vez que tuvemos ali un acto que estaba chovendo, literalmente que estaba chovendo, non é que haxa unha pingueira. Sí, fai nada. Claro. E que foi? Un temporal, unha greta? Non, está chovendo dentro porque debe haber un problema na cuberta, que foi o que pagou a Xunta, e está colándose auga, e o que son os materiais interiores do propio auditorio de madeira, pois está toda negra, porque evidentemente está entrando, porque lle entra auga. A cuestión non é a humedade, é que lle está entrando auga do teito. Ese é o problema. Entonces, nós o que queremos é que se aborden esas cousas de inmediato, pois para resolvelas, esas son cuestións necesarias. E os centros culturais ou educativos como están nas parroquias? Bueno, pois, sí, o ámbito competencial do Concello, que son a atención, o mantemento, tanto do centro do CPI plurilingüe Santa Lucía, como da propia guardería, e despois temos os pequenas escolas unitarias, que temos unha en Amil, unha nas Pedregueira, outra nos outro, que sempre teñen aí o problema do número de alumnado, en que fan un traballo fundamental. E, bueno, pois, evidentemente, todo necesitarían moita inversión tamén e moita mellora, vanse facendo pequenas cousas, pero queda moito que facer aínda. E eu, pois, bueno, tamén hai unha cuestión que me gustaría resaltar, que é a Escola de Música de Moraña, que é un centro que está ubicado na antigua Casa de Cultura Castelao, que foi unha proposta, digo, porque cumpliu fai 20 anos, é dicir, e a política do BNG en Moraña sempre foi crear política constructiva, poñer ideas encima da mesa, e a día de hoxe, pois, disfrutamos dunha escola de música que leva máis de 20 anos funcionando gracias a unha proposta do Bloque Nacionalista Galego. E que hoxe estuve repasando así cousas que me saíron nas redes sociais, e dixen, anda, pois mira, fai... Cantos interesados participantes hai na escola? Ahora mismo non o sei, pero chegou a haber 60 alumnos na Escola de Música nas diferentes modalidades dos seus instrumentos, pero eu creo que é un valor importantísimo para que os pais, as nais, podamos utilizar ese servizo para que os nosos nenos poidan disfrutar da música, aprender, e eu creo que algún está salindo tamén profesionalmente, sempre é importantísimo, non? A renovación do alumeado? Como vai? Sí, eso é un proxecto importantísimo, a verdade, e que acaba de empezar agora, según a información que nos deron desde o Concello,
donde se vai a dotar de todo luz LED de alumeado a todo de baixo consumo, para que nos entendan os prácticamente afecta a todo o concello, excepto a, digamos, a algunha parte do centro urbano, pero as 9 parroquias. Sí, é un proxecto de envergadura, de moitos cuartos, e é un proxecto que xa viña do anterior mandato, do anterior alcalde, e que nós, evidentemente, apoiamos desde o minuto 1. Hai cuestións que son fundamentais e hai que estar aí. Que non teñen cor política. Efectivamente, e nós, de feito, nós en campaña electoral decíámolo que eso era unha das cuestións fundamentais e queríamos abordar, é dicir, son fondos, hai que aproveitar, como dixen ao inicio, as oportunidades, porque son fondos Next Generation, e temos que aproveitar ese tipo de cuestións. Mais de 740.000 euros, efectivamente, que van, lóxicamente, a xerar mellora, pero tamén aforro. Aforro económico, e evidentemente, desde o punto de vista ambiental, pois tamén ten un efecto, non? Entramos nos servicios sociais que vostede comentaba antes, sí. Bueno, o servicio de día de maiores, centro de saúde, como está todo este grupo de servicios que pode prestar o Concello. Sí, ao respecto do centro de saúde, nos últimos anos a verdade é que estuvemos nunha situación pois preocupante pois pola falta de médicos, pola falta de pediatra, donde algún día pois mesmo ningún profesional médico tiñamos no centro de saúde. E isto, evidentemente, a culpa non o teñen os profesionais, que fan un traballo espléndido. A culpa, evidentemente, a ten aqueles que están xestionando e que están poñendo os recortes da sanidade encima da mesa, porque despois eso repercute, é dicir, non se cubren as baixas, non se cubren as xubilacións, etc. Se nos amortizou unha das plazas que había de persoal de servicios xerais, e despois, claro, o persoal, ás veces hai unha persoa para coller o teléfono, se está atendendo as persoas, pois non dan feito. E unha desas plazas, cando se xubilou, se nos amortizou. O pediatra, pois, xa non me lembro desde que ano levamos sin un servicio de pediatría para que os nosos nenas e nenas poidan dispoñer del. É dicir, eu que falaba ao inicio, non, a pérdida paulatina deses servicios públicos, e o da sanidade é algo fundamental. Despois de todos estes anos, coa pandemia fundamentalmente, onde sufrimos importantes problemas, pois non era de recibo que chegues ao centro de saúde e non haxa médicos, porque desde a xerencia do Sergas non se nos cubra esas baixas, non se nos cubran as vacacións, etc. E aí, evidentemente... A día de hoxe sigue esta situación, mellora? Mellorou, pero é certo que a pediatra que tanto se demanda sigue sin vir, e seguimos ahora mismo, actualmente, a día de hoxe, só hai 2 médicas en activa. A outra veu recentemente, non sei se colleu unha baixa ou colleu vacacións, pero a cuestión é que non se cubren. Eso é o que nós estamos demandando, que se poñan, porque senón, pois, cando vas a pedir unha cita, pois xa dan a 20 ou 25 días, e é inaudito. Despois, claro, protestan porque colapsamos urxencias ou no PAC ou en Montecelo, e é o que estuvo pasando. Caldas está moi preto, pero lóxicamente é un... Sí, e Caldas, evidentemente, o que foi o PAC tamén sufriu pois os seus verdadeiros problemas de atención, é dicir, nós, que é o noso centro de referencia para ir ao médico polas tardes e ás urxencias, pois tampouco había médicos, con lo cual, pois as alternativas era ir a Montecelo, e o que eso supón, sabendo que, bueno, pois podes botar moito tempo e que ás veces hasta levas bronca, porque evidentemente pois para ti é unha urxencia, o mellor para eles non é tanto, pero cando un está mal, o que quere é ter un servizo a porta da casa, e é algo inaudito, non? Fai anos todos enfermábamos e nun día ou 2 tiñamos unha cita, e iso hoxe en día non está pasando. E evidentemente eu creo que deriva da política de recortes que se veu practicando neste país. E ao respecto do que son os servicios sociais, nós clarísimamente, é dicir, en Moraña temos unhas características, unha poboación envellecida, moitas persoas que están vivindo solas nas súas casas, e nós o que queremos é que se fortaleza o servicio de axuda do fogar, parece-nos importantísimo. É certo que se fixe un esforzo desde o goberno e desde o Concello,
pero creemos que hai que axilizar os trámites. Non é de recibo que alguén que o necesita imperiosamente, que necesita esa axuda no fogar, pois que vaya e que lle diga que che pode tardar 3 meses, 4 meses, porque esas persoas ás veces non poden esperar ese tempo, porque teñen dificultade para a mobilidade, ou para fazer a comida, etc., para ducharse, para asearse. E nós, nese sentido, e das as características, e así o dixemos en campaña electoral, apostábamos clarísimamente por un centro de día de xestión pública. Aquí hai 2 modelos. En Moraña, a día de hoxe, estáse impoñendo un modelo que son as casas do maior. A día de hoxe hai 2 que son con 5 plazas. A nós, pois non nos vamos a opoñer, nin nos parece mal, pero consideramos que é fundamental apostar por un centro de día unificado e que sea de xestión pública, porque as casas do maior non se están xestionando públicamente, e parecenos un servizo que é fundamental, e evidentemente a Xunta de Galicia ten que implicarse, que é a administración competente nesta materia, pero por que non Moraña pode ter un centro de día como outras localidades si temos as características que temos na poboación? Envellecemento e moitas persoas que a día de hoxe viven solas. Volvemos un momentiño, xa de xeito breve, o saneamento e as infraestructuras viarias das parroquias. O máis breve que poida, pero lóxicamente conte o que vostede necesite. Como valora estes servicios? Pois ese servicios é o que dixen antes. Nós apostábamos por crear o que é o ciclo da auga, desde a suministración, saneamento e depuración. Canto saneamento falta nas parroquias? Mira, o saneamento é unha incógnita, porque en gobernos do Partido Socialista xa, e mira que xa pasaron anos, decía, xa estamos no 90 e pico por cen, e o Partido Popular xa nos dixo está ao 100%. A día de hoxe hai veciños e veciñas que non teñen acceso á rede de saneamento. E iso é unha realidade. Que porcentaje si pode estimalo? Eu calculo, porque incluso hai lugares enteiros, eu calculo que pode faltar un 10-15% aínda por dotación de saneamento, cando sempre nos estuveron dicindo que estábamos superando o 90%. A cuestión é como se está desenvolvendo o saneamento. O saneamento foronse creando decantadoras por todas as parroquias que a día de hoxe non están funcionando. A min outro día avisábanme dunha en concreto na parroquia da Mili, e despois fun eu a visitala, que aquilo é un auténtico desastre. Puxen un coñecemento inmediatamente do goberno municipal, vía escrito, xa non verbal, vía escrito, porque estamos verquendo directamente aos ríos e aos regatos. E iso é inconcebible, non podemos non podemos deixar este futuro para as vindeiras xeracións. A cuestión é que eso xa foi abordado, xa levamos nós a través de preguntas, interpelacións, mocións, e claro... Eso son por fallos das conexións ou porque... Por falta de mantemento, absolutamente por falta de mantemento, e do que son os pozos as fosas éticas de decantación, e eu non digo que non haxa fallos en determinados sitios que poidan resolverse inmediatamente, pero que temos que abordalo. E hai bombeos que están fallando continuamente porque se está apostando moito polo bombeo, e nós é outra das cuestións fundamentais que dicimos que temos que abordar entre todos para planificar un saneamento, porque temos unha depuradora grande, con capacidade para abordar o que sería todo o saneamento de todo o concello. A cuestión que tal está situado no polígono industrial das Afieiras, e claro, hai parte do concello que non podería chegar ali. Por bombeo, por falta de bombeo. Entonces, por falta de bombeo. Ou temos que planificar, pero isto evidentemente hai que poñerse a través dun proxecto, ou planificando entre todos. Última reflexión, moi breve. Cal quere deixar aquí, señor Suárez? Bueno, pois eu o que quero decir é que o Bloque Nacionalista Galego, como sempre, está a disposición de todos os veciños e veciñas de Moraña. Sempre practicamos unha política construtiva, sempre supemos o lugar que ocupamos, ali onde nos dixeron os veciños e veciñas que tiñamos que estar, nós sempre tal. E sempre con propostas para Moraña. Xo dixemos na campaña electoral, nós falamos de Moraña, non nos vai falta falar os demais, propostas para mellorar
e para poñer as cuestións importantes de Moraña en riba da mesa. Marcos Suárez, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Moitas gracias. E por analizar a situación política municipal de Moraña. Hasta o vindeiro, que sei, moitas gracias, moi boa tarde, moi boa noite. Gracias a vos. Nos vamos a publicidade damando os copatrocinadores, que ademais hoxe temos un novo que saudamos a Transportes Galipor. Lle damos a benvida a Manuel Durán, que é o portavoz do Partido Popular no Concello de A Pobra do Caramiñal, para analizar a situación política e, lóxicamente, deste concello, este que non o perdan hasta ahora mesmo. Programa ofrecido por Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, preenvío de paquetería, paletería, longos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quededes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. De novo, estamos con todos vostedes, saudamos e damos as boas noites, a boa noite e a benvida a Manuel Durán, portavoz do Partido Popular no Concello da Pobra do Caramiñal. Moi boa noite, benvido, como estamos, señor Durán? Buenas noches, muy bien y muchas gracias por la invitación. Después de varios intentos, por fin conseguimos compaxinar as sendas, ¿no? Sí, a verdade é que últimamente foi complicado ou complexo poñernos de acordo, sobre todo por miña culpa, por iso agradecemos enormemente o esforzo que a paciencia que habéis tende conmigo. Porque eu cando invitei era para valorar o resultado electoral, pero non sei se quera dar unha pinceladiña por aí, porque foi en maio. Non fai tanto, Ainda está en vigor a legislatura? Sí, hombre. Ainda quedan casi 3 anos e 2 meses de legislatura. Como valores os resultados? Moi breve. Para nós foron, hombre, gañamos, realmente esperábamos ter un maior apoio para gobernar e poder gobernar con liberdade, sobre todo con unha maioría absoluta que fora suficiente para facelo, pero bueno, realmente é satisfactorio ver que o respaldo que tuvemos dos veciños, o apoio e o cariño que nos deron, é ser realmente a forza máis votada por un lado, e ter o doble de concelleiros que a segunda forza, o triple que a terceira, e 5 veces máis que o cuarto e o quinto. Realmente é significativo o do noso concello, donde
donde al final, home, tendo unha diferencia tan significativa entre a primeira, a segunda, a terceira, a cuarta e quinta forza política, pois ao final non, aínda así non podemos gobernar porque os demais puxeron de acordo, xa que o único que o maior cemento que os une é que o PP non goberne. E como valora ese voto en contra a favor do actual goberno, pero en contra do Partido Popular de Vix? Bueno, cada formación política ten a liberdade de expresarse como quer. Realmente, oye, eles serán, creo que son responsables do que fan, e os veciños xuzgarán as súas decisións en ese senso. Creo que nadie, a maioría da xente non esperaba todos esos acontecementos. Realmente todo o mundo pensaba que íamos a llegar a un acordo. Nós incluso propusemos un acordo onde a proposta nosa era que cando nos sentamos as dúas veces que nos sentamos con eles era que nos pideron o que quixeran, que íbamos a ser generosos e que realmente, oye, entendíamos que o mensaxe dos veciños era que tiña que haber un cambio de goberno. Pero bueno, eles, ainda que non lle ofrecemos, sino que dixemos que estábamos dispostos a que nos pidieran o que quixeran, que íbamos a ser generosos e que incluso, oye, si que necesitaban unha dedicación, as atribucións que as dependencias e sobre todo as atribucións que interesara que podía ser máis satisfactorias para él, pero bueno, ainda así non quiso chegar a un acordo con nós. Nós intentámoslo, ofrecemos eso, todas as opcións posibles e bueno, él non quiso. Creo que a responsabilidade era dele, e os veciños en su momento terán que ver se realmente foi unha decisión acertada ou equivocada. Ahora non se equivocada, porque realmente o goberno sigue na mesma dinámica que a legislatura pasada e que a anterior, onde hai unha parálisis completa, non se xestiona nada e todo máis do mismo, gastar, despilfarrar, e non se consigue dinamizar e facer crecer o noso concello nin dar maiores servicios a nosos veciños. Claro. Cal é o papel que lle toca en esta situación? Lóxicamente o Partido Popular ten 6 concelleiros e hai 7 do outro lado. Cal é o papel que lle toca facer isto durante estes 4 anos ao Partido Popular e como vostede o frente? Pois a nos toca ser oposición, ver que realmente os recursos dos veciños se gasten de forma eficiente e eficaz, tratar de aportar propostas para cambiar as cousas e sobre todo o que leva a fiscalizar, a controlar e na medida que non nos deixan participar da xestión, pois darnos opinión sobre a mesma, vendo que perdemos oportunidades e que o tempo vai pasando e que a dinámica e o crecemento económico laboral e sobre todo cultural e económico e turístico do noso municipio se vai perdendo. Imos entrar neso, pero este cuatripartito como está funcionando e como ve vostede dende o análisis lóxicamente de oposición? Eu creo que, mira, desde a oposición o que vemos é que se antes era complexo entre 3 poñerse de acordo, agora entre 4 é casi imposible. E a prova palpable delo é a última proposta de presupostos que traxeron ao pleno, donde de todas as promesas que fixeron os 4 grupos políticos que forman o goberno non aparece ninguna reflexada, donde non hai unha dinámica ni unha directriz básica no noso concello, ni a nivel industrial, ni a nivel comercial, ni a nivel pesqueiro, ni a nivel turístico, ni a nivel cultural. Non se poñen de acordo nas cosas básicas, entonces gobernar cando o único que están no que están de acordo é que non goberna o Partido Popular, pois o que leva é a parálisis e a pérdida de tempo, oportunidades que na política, como en cualquier faceta da vida, non se debe desaproveitar. Como está, entramos xa de cheo, como está o Concello, dende o punto de vista de débeda, valóreme tamén esos orzamentos un poquinho, se quere máis polo miúdo? Pois mira, a nivel dos orzamentos, realmente se aprobaron outro día os orzamentos de 9.160.000 euros, donde máis alentable que os gastos de persoal e de gastos corrientes, é dicir, o día a día do Concello, pois é 85% do presuposto, e donde a partida destinada a inversións reais só son 600.000, que é un 6,5%. Creo que é unha forma palpable de definir a xestión e sobre todo o futuro que eles establecen para o noso Concello. Cando tú estableces que o 85% vai a ser a gastos de persoal, pues,
só faz 600.000 euros en obras e inversiones, que realmente é o que necesita o Concello, e sobre todo son as actuacións que calquera administración ten que utilizar esos recursos como palanca para garantizar o crecemento social, económico, poblacional e sobre todo de benestar de seus veciños, pois é o reflexo de como somos. O Concello da Pobra realmente, mira, o coste de a cada veciño, o coste de xestión do Concello costalles 846 euros. No Concello de Porto da Son, que son 100 habitantes menos que no da Pobra. Está falando por ano, non? Sí, nos últimos presupuestos. No Concello de Porto da Son, que son 100 habitantes menos, nos temos, creo que son 1.230, eles teñen 1.110, pois o coste por habitante son 677 euros. Eso é unha diferencia en un ano de 1.600.000 euros. 1.600.000 euros que podían dedicarse con outro tipo de xestión a mellorar a calidade de vida dos veciños, a hacer inversións, a recuperar o dinamismo, o crecemento económico e, sobre todo, ao orgullo de ser de novo pobrenses. Pero é o que hai. Nos últimos 4 anos, o anterior goberno a súa dinámica e a súa filosofía de xestión, o que han feito é que esos gastos de persoal e de gastos de mantemento e gastos fixos, pois han suposto, comparados con fai 4 anos, que 4 anos antes de ayer, pois son 4 millóns de euros que se han gastado en esas partidas e que non han tenido repercusión de ningún tipo en el nivel de mellora da calidade dos veciños e sobre todo de servicios e infraestructuras. E que está facendo, que deberá de facer en política, digamos que socioeconómica, no senso de apoio ao comercio local, dinamización dos polígono industrial, dinamización económica, en definitiva. O que debería facer é algo. Cando non se fai nada, pois o resultado é o que temos. Levamos 8 anos, mira, o polígono industrial da Pobra do Caramiñal se ampliou fai 8 anos, en 2 anos se vendeu todo, o 80% das parcelas, quedaron 2 parcelas porque por su dimensión e sobre todo por su forma, pois eran máis complexas de vender. Desde ese momento nos levamos 5 mocións ao pleno para que realmente se fixeron os trámites, porque todos sabemos que son trámites lentos, longos, a veces farragosos para a ampliación. Hoxe en día, despois de 8 anos, non se ha feito nada. Este goberno que leva 8 meses, ante unha reunión coa presidente de SEPES, pero unha reunión formal, coloquial, de presentación, pero realidades non hai ninguna. E volvemos a tener unha carencia co que leva que temos un polígono industrial por máis potente e diversificado e con maior potencial de crecemento da comarca, e realmente vamos a perder esa locomotora comercial industrial da nosa zona por a falta de implicación e sobre todo de xestión deste goberno que realmente mira por do lado. A nivel portuario éramos o maior porto de descarga de túnidos de Europa e estamos vendo que os últimos anos cada vez se va a estar reducindo máis esa actividade. Cando veo unha empresa que propuso unha alternativa de traer containers e facer as cousas de outra maneira, pois o BNG, e nos Pobra, e o Partido Socialista, pois se levou unha moción ao pleno, votaron en contra delo. Ora queixense de que non hai actividade, pero que non se pode estar a facer unha cosa ao contrario. Cando sempre falan de comercio, pero a realidade é que a Pobra leva uns anos cunha tendencia decrecente tanto de actividade comercial como pesqueira. En o Porto Pesqueiro estes señores non son capaces máis que estar sempre mirando para outro lado ou protestando contra a Xunta de Galicia, pero eles non fan nada. A realidade é que fixeron unha campaña en Navidades da que a portavoz do goberno a nivel de comercio, a candidata de portavoz do BNG, realmente se felicitaba dos seus sitios, e o que vexo é que en estos 3 meses han pechado 4 comercios na Pobra. Se iso é un éxito, pois, home, se iso é unha boa dinámica, pois creo que non é así. Se realmente pensamos que é un bo comer, que é unha boa dinámica, só hai que ver a fachada do mercado municipal, o establecemento referente no nivel comercial do noso concello, e con esa imaxen que damos de suciedade, abandono que ten, pois é difícil que a xente entre participe e compre. A falta de chan industrial non só é que non haxa novas emplazamentos de empresas, sino que algunhas industrias das que están que non poden ampliar. É que é imposible que haya novas cando non hai terreno. Claro, o máis sangrante incluso é cando empresas da Pobra do Caramiñal tuveronse que trasladar ao municipio de Rianxo e comprar suelo porque
aburríronse de esperar a que realmente se xestionara o novo chan industrial. A realidade é que o polígono, con toda humildade, realmente o polígono de Rianxo, o 40% do seu terreno foron empresas que viñeron ou estaban na Pobra ou viñeron na Pobra e se tuveron que trasladar a Rianxo por falta de terreno. Pero esa é a responsabilidade do goberno. Realmente son trámites que son longos, pero se non se empeza a andar, e así nos pasa en todo, nos pasa a nivel industrial, a nivel comercial, a nivel turístico, que se está facendo dende o punto de vista non só de campañas de promoción, sino de apoio de limpieza de praias, de apoio ás festas. Perdemos fai 8 anos a bandeira azul. Fomos ao municipio de Galicia coa primeira bandeira azul. Perdeuse fai 8 anos, siguen sin facerlle caso a esas distincións, siguen sin coidar o entorno maravilloso que temos. Realmente a Pobra ten unha cosa que é casi singular, que temos unha playa, unha montaña e un entorno natural que é o gran diamante que temos que valorar e potenciar, pero non se fai nin caso nin actuacións. Levan 8 anos sin facer cosas moi sencillas, como son sendas peatonais, non se fai ningún tipo de promoción turística, estamos esperando vivindo das rendas e as cosas non son como non son así. A nivel deportivo a mesma lenda, é dicir, es que en todas as facetas do noso concello realmente promoción de festas tradicionais, mira, é curioso promoción das festas, ahora que me comentas, mira, temos unha festa de interés turístico regional, como é a festa do Nazareno, a festa do Carmos dos Pincheiros, que son as 2 maiores festas do noso concello. Pois o ano pasado o concello doulle unha subvención de 55.000 euros para organizar as festas, este ano nos presupostos só levan 25.000. Si pensan que as cousas se fan cada ano con menos cartos, despois como queremos que as cousas se fagan ben? A realidade é que, mesmo o Nazareno, que antes era unha festa de referencia a nivel galego, comarcal e provincial, pois vas vendo cada vez con a afluencia é menor. Non se potencia, non se promociona, e realmente antes, cando viñan 100 e pico autobuses, pois agora veñen unha docena. É unha referencia de como se fan as cousas, non se pode vivir das rendas, non se pode ter o mellor museo dedicado ao Valle Inclán de toda Galicia, incluso creo que é un referente a nivel nacional, e telo cun jardín vegetal na cuberta. Non se pode haber aprobado 4 veces un presuposto para reparación e mantemento do mesmo e non haber executado ni siquiera un euro. Haber perdido as subvencións correspondentes que torga a Consellería de Cultura da Xunta de Galicia. Non se pode haber chegado a un acordo con don Saquindo Valle-Inclán, o neto de don Ramón, ao que aquí públicamente quero volver a agradecerlle a súa xenerosidade pola donación dos bens patrimoniais que va a ceder a Concello, sobre todo ao museo, gracias tamén á intervención do director do mesmo, de Antonio González Millán, dos bens para ampliar a exposición, para digitalizarlos, para mantelos e, sobre todo, para darlo a ver e incluso para que se faga unha labor de investigación e que realmente o museo sea o referente nacional de don Ramón. Pero o curioso é que chegamos a ese acordo fai 2 meses para a doazón desos bens, pero no presuposto que se traso fai 15 días non hai nin un solo euro dedicado a todas esas cosas que son necesarias, porque serán necesarias mobiliario, emplear instalacións, e non hai nada. Todo é todo fume, é todo falar, todo botar culpas, autocomplacerse, felicitarse mutuamente de que o fan todo moi ben, pero a realidade dos números, a realidade da xestión é que as cousas non funcionan, e que cada vez nos vamos quedando atrás en máis facetas da nosa vida social, lúdica, cultural, turística, deportiva, sanitaria, industrial e cualquier ámbito do noso municipio. Non é normal que todos os partidos políticos te pongan en su programa que, oye, hai que hacer un novo centro de salud cando hai un terreno cedido desde hace 8 años e non les gusta e realmente en 8 años non han encontrado ni planteado unha alternativa. Non é normal. Isto non é normal. Non é normal que hayamos tenido un polideportivo cerrado, el único polideportivo de nuestro municipio homologado, cerrado, durante 4 años para hacer obras, de reparar una cubierta e ahora sigue entrando agua. Isto non é normal. Pero bueno, es lo que ocurre en nuestro municipio, es la realidad y lo más sorprendente es que esa dinámica que antes veníamos sufriendo con un tripartito, pues ahora lo sufrimos con un cuatripartito, pocas cosas se han arreglado. La realidad es que en el último presupuesto las ejecuciones de las obras directas, que realmente es aquello que sirve, es aquella herramienta que tiene la corporación para adelantarse a los tiempos, para promocionar actividades y
y dar a ver y conocer a tu concello, pues oye, solo han sido capaces de ejecutar el 20% de lo que dijeron. Si ese es un ejemplo de gestión, si el ejemplo de gestión es que el gobierno ahora cobra más, tiene más gastos en dedicaciones exclusivas de las que había 4 años y funcionan peor, y que a mayores eso se contrata una asesoría jurídica y también una asesoría urbanística porque dicen que lo que tenían no funciona bien, esto es meter más gastos y resultados al menos. Y así vamos, que oye, a cada vecino la estructura le cuesta 846 euros cuando en otros sitios cuestan 677. ¿Qué es mejor? Si nosotros queremos que la gestión es la de 677 euros, que te permite liberar recursos para dedicarlos a hacer aquellas cosas que son importantes y que sirven para recuperar la vida y sobre todo que los poblenses recuperemos el orgullo de ser nosotros mismos. Fagamos un repaso polas parroquias, as infraestructuras, de algunhas cousas xa citou, de algunhas instalacións deportivas, non sei como está o mantemento e a cuestión dos colexios, dos centros culturais. Faga un repasiño principalmente para os veciños da Pobra. Yo creo que el repaso es bien, es cierto que solo hay que recorrer las calles, las pistas. El 80% de las pistas de nuestro concello están, no digo destrozadas, pero sí que muy abandonadas. Fíjese cómo son las cosas, que oye, el Ayuntamiento de la Puebla debe ser el único que el año pasado, ya con la nueva corporación, creo que fue en septiembre, octubre, se renunciaron a obras de la Diputación por 1.800.000. Debemos ser muy ricos para renunciar a obras por 1.800.000 porque en 5 años no fueron capaces de ejecutarlas. Cuando veníamos advirtiendo todos los años que no se gestionaba, que no se era eficiente y que incluso el perjuicio que tenía el ir retrasando las obras porque los costes de materiales y mano de obra todos sabemos que han ido creciendo, incluso duplicándose en algunas partidas, pues oye, y a mayores de que el perjuicio que se causa a los vecinos de no disponer de un servicio que podrían tenerlo ya en ese momento. Pues al final el tiempo nos ha dado la razón y el Ayuntamiento ha tenido que renunciar a 1.800.000 euros en obras. Si los vecinos están contentos, todas las actuaciones que había cometidas de agua, saneamientos, mejoras en algunas pistas y algún centro social que non tiene, pues esto es el ejemplo de cómo se gestiona. El ejemplo de cómo se gestiona es que, mira, hace 2 años, mira, un caso muy puntual, muy concreto, hace 2 años cuando fue en verano, la sequía tan grande que hubo un verano, pues hay una parroquia de nuestro municipio, un núcleo poblacional pequeñito que se llama Las Carrochas, donde no tiene ni agua corriente ni de saneamiento. Donde tenían que ir a buscar el agua en verano con una carreta y con cubos a un manantial que había allí a 70 metros. Y donde además cuando vas allí y te lo plantean, pues oye, la acometida del agua está a 40 metros. Es una actuación que cuesta de forma urgente 800 euros o 900 euros por una tubería. Todos llevamos 2 mociones, que sí, que no sé qué, la urgencia, se aprueba, ahí está sin hacer todavía. Entonces, ¿cómo están los vecinos? El verano está ahí. Pero esto ya te hablo de hace 2 años. Y sabremos cuándo se hace. Si hemos aprobado en el Ayuntamiento de la Puebla en 4 ocasiones distintas la compra de un coche de la policía local, que era muy necesaria, que oye, todos somos conscientes de que la policía necesita medios tanto humanos como materiales, y se aprobó en 4 ocasiones esa historia y al final no se ha comprado el coche. Pagamos más de alquiler de lo que vale el coche. El coche nos costaba 33.000 euros y debemos de llevar pagos ya en alquiler de ese coche cerca de 48.000. Nos costaba una nave para la Brigada de Obras y Servicios, con el presupuesto que presentó incluso la anterior corporación, 120.000 euros creo que era, y llevamos gastado de alquiler en una nave para la Brigada de Obras y Servicios 200.000. Hemos gastado 700.000 euros en un espacio para hacer un coworking y un centro de la mocedad que está cerrado todos los días, y que el coworking, hemos pedido información de que nos digan en el último año el número de ocupación que ha tenido, y creo que si hay una actividad, para nosotros, las noticias que tengo es que no hay nadie. Y es lo que hacemos, esa es la gestión que se hace en nuestro concello, donde al final se dilapida el dinero, se tiene la imagen de que el dinero público pues no es de nadie y se gasta o se malgasta. Yo creo que más bien se malgasta, porque al final el resultado se ve. No somos un pueblo apático, donde no hay actividad, donde tú vas a las 6 de la tarde cualquier día de la semana y no hay nadie por la calle, donde las actividades deportivas, los clubes deportivos que había, algunos ya se han ido, otros han desaparecido, donde a nivel cultural el mayor emblema de nuestro municipio, que es el Museo de Valle Inclán, ha estado abandonado con una partida de 3.000 euros al año para adquisición y mantenimiento. Pues oiga, si eso es la forma de ver las cosas, es la realidad que tenemos.
contra la que peleamos, la que planteamos, seguimos planteando alternativas, hemos planteado mociones para, oye, ayudas a la natalidad. Mira, estos señores que siempre están hablando de una guardería pública, todos eso, oye, en noviembre, octubre, noviembre, hasta noviembre creo que fue, salieron unas ayudas de la Xunta de Galicia para guarderías municipales y ni las solicitaron. Después quieren que haya una guardería pública, ¿cómo la va a haber? Si hay que hacer los trámites. Han sido los empresarios del Puño de la Tomada los que la han solicitado, van a ampliar hoy la guardería de la Tomada para cubrir las necesidades del ayuntamiento. Esto es cómo se gestionan las cosas, donde hay un total abandono, donde al final se dicen unas cosas y se hacen las contrarias, y donde lo único que creo que les une es que no gobierna el Partido Popular, porque la realidad es que al final ves que lo que no hay es un proyecto. No hay una visión del municipio de 10, 15, 20 años, que es al final lo que hace que tomes decisiones y hagas actuaciones transformadoras y dinamizadoras para garantizar el futuro y el bienestar de los vecinos. Seguimos perdiendo población, seguimos viendo que los municipios limítrofes van creciendo, van haciendo cosas y nosotros no conseguimos hacer nada, porque con 500.000 euros de inversión en un ayuntamiento con nuestra extensión y con 9.200 habitantes, poco se puede hacer. Y si nos conformamos con ello, pues oiga, peor estamos. Centro de saúde, centro de día... Mira, somos un municipio de toda la comarca que hemos tenido la primera residencia pública, la primera centro sociocomunitario público, el primer centro de día público. Todo eso conseguido por distintos gobiernos del Partido Popular. Desde que estos señores gobiernan no han hecho nada. Ni se ha ampliado nada. La inversión, es decir, la Xunta de Galicia ha invertido el año pasado en la residencia de mayores, en el centro sociocomunitario, en el centro de día, creo que cerca de 2.200.000 euros. Sí, en acondicionamiento, modernización y todas las instalaciones. Y en la mejora en la calidad de los usuarios. Pero aquí no se hace nada. Debo decir, hablamos de la guardería o de natalidad y todo eso va a hablar, pero no se hace. El centro de salud, hace 8 años, el anterior alcalde del Partido Popular, Isa Macías, dejó el terreno cedido por la familia Losada Fernández. Y el compromiso de la Xunta de Galicia por escrito de una inversión de cerca de 5 millones de euros. No les gustaba el sitio, no propusieron alternativas, el dinero se perdió y seguimos sin centro de salud. Pero después hablamos de que la sanidad y que nos preocupan los vecinos. Y la realidad es que, oye, las cosas hay que hacerlas. Y nosotros, oye, tenemos 2 emplazamientos para el centro de salud. O, si no quieren ese, tienen otro posible en lo que es el actual Colegio Fernández Varela. Le trasladamos a los niños de primaria para Salustiano y ya tenemos un emplazamiento. Pero hay que gestionar las cosas y hay que tener claro qué es lo que se quiere. Lo que no podemos es eso... perder el tiempo y, sobre todo, no tener un proyecto dinamizador, transformador de nuestro municipio, porque el tiempo va pasando, el resto de los municipios y las administraciones van creciendo y, sobre todo, si no sabes gestionar, no sabes pedir, es imposible tener la cooperación y la ayuda de otras administraciones. La realidad es que el Ayuntamiento de La Bula ha perdido oportunidades de oro y sigue perdiéndolas para garantizar el bienestar y el futuro. Y todo pasa por hacer un ejercicio de reflexión y ver cómo se hacen las cosas. No podemos estar despilfarrando el dinero en alquileres, en inversiones y en gestiones que no son productivas cuando los vecinos tienen necesidades tanto a nivel social, a nivel sociocomunitario. Es decir, hay gente esperando por ayuda en la dependencia, por ayuda en la ayuda del hogar, y estas cosas no pueden verse y después estar desaprovechando el dinero. No podemos tener las entidades, las asociaciones y los clubes deportivos con menos ayudas de toda la comarca. No podemos hablar del comercio y realmente a la asociación de empresarios no le damos una subvención cuando en todos los municipios de nuestro entorno las asociaciones de empresarios representativas de su municipio tienen ayudas directas de la administración. La asociación más antigua que tenemos en nuestro municipio, la de las amas de casa, que tiene 40 y pico años de antigüedad, y creo que de la comarca, es la misma dinámica. Hablas con todos y es toda la misma dinámica. Y al final es todo muy buenas palabras, pero la realidad, los hechos no llegan, no se plasman en realidades. Y el ejemplo es eso, lo que hablábamos antes. Oye, no podemos pasar de las 2 asociaciones que realmente trabajan de forma desinteresada para el bienestar y la felicidad de todo el mundo, que son las asociaciones de fiestas de Nazareno y del Carmen de los Pincheiros y, bueno, del Carmen del Castelo, pero que es menos representativa, y que, oiga, pasar de un año darle 55.000 euros de forma directa más alguna ayuda a 25.000.
solo porque quieren organizarlo ellos directamente. Si lo sencillo es coger el dinero y dárselo a quien ya sabe, quien tiene experiencia, y oye, si hace falta pues tutelarlo, incluso ayudarlo, pero no meterte el ayuntamiento no tiene que meterse en las cosas que no es de su ámbito y de su competencia. Realmente no podemos estar como quieren hacer ahora, oye, hacer un centro para dar clases y formación. Oye, para dar clases y formación hay centros de formación, de clases, de tal. La administración tiene que estar para apoyar la iniciativa privada, para que se hagan cosas y para que las cosas funcionen. Pero no puede sustituir la realidad de la vida, sino al final lo que nos vamos es a un cuadro económico que es totalmente inviable, porque lo siguiente que nos van a decir es que, oiga, para aguantar el tema de los salarios y los gastos generales, vamos a tener que subir los impuestos. Y es lo que hay. O aumentar a deuda. Señor Durán, consumimos o tempo. Faga unha última reflexión aquí para os veciños da Pobra, o que lle queira contar como resumen deste análisis aquí nesta edición de Falemos. Bueno, nosotros seguimos estando con la dinámica de cambiar las cosas, queremos cambiar las cosas y estamos dispuestos a hablar y consensuar con quien haga, ya que no tenemos la mayoría suficiente para hacerlo, para cambiar todas estas dinámicas. Queremos que las cosas no funcionaban antes. Con el tripartito y con el cuatripartito se está demostrando que siguen la misma dinámica y siguen sin funcionar. Nosotros estamos abiertos a llegar a cualquier tipo de entendimiento con cualquier formación política, y digo, fíjate, con cualquiera, porque realmente lo que nos preocupa es el bienestar de los vecinos y sobre todo el futuro de nuestro pueblo. Entonces esto no es un tema de ideología, es un tema de gestión. Y creo que las cosas no están funcionando porque los hechos al final son los que son y te respaldan esa realidad de parálisis, abandono, de despilfarro y pérdida de oportunidades que no nos podemos ni debemos permitir, porque al final lo único que ocasiona es mayor deterioro, suciedad, abandono y tristeza y pobreza. Señor Durán, fue un placer contar con usted en esta edición de Falemos. El placer siempre mío. Muchas gracias. Hasta unha vindeira ocasión. Moitas gracias e que se mellore a xestión. Que se mejore todo, porque en la vida es todo importante que se mejore. Que se mellore esa xestión. Hasta unha vindeira ocasión, moi boa noite, moitas gracias. Nos vamos a publicidade da man dos copatrocinadora. Recibimos ao presidente de AEMPE, da Asociación da Pequena e Mediana Empresa de Empresarios, que é José María Araujo, presidente de AEMPE. Así que non o perdan hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, preenvío de paquetería, paletería, longos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano.
Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe. Inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. De novo, xa estamos con todos vostedes e lle damos a boa noite e a benvida a José María Corujo, que é presidente de AEMPE, Asociación de Empresarios de Pontevedra. Moi boa noite, benvido, señor Corujo, como estamos? Boa noite, Antonio. Como estamos, ben? Hoxe é un día importante, porque ademais temos que darlle a felicidade dúas veces, non? Pois, sí. Ou tres, que sou avó. Tamén contará. Polo santo e polo pai. Sí. Polo santo e polo pai. Como disfrutou do día? Bueno, foise pasando. Traballando, que é o que hai que facer? Bueno, xa menos. Estou en unha situación de transitoria, de segunda fila, que tamén pero os presidentes están 24 horas, non? Sí, eso, en esa fase, en esa fase da miña vida, aí te ocupa un pelín máis, non? Bueno, como está a asociación a día de hoxe? Cantos asociados hai, en número máis ou menos? Que tipo de sectores engloba a asociación AEMPE? Mira, vamos a ver, a asociación, número, é difícil ahora, si te digo 250, mellor estamos rozando os 300 en este momento. Non é unha cifra que me este preocupando día a día dela en este momento. Sí, está habendo altas, gracias a Dios tamén está habendo altas en sí, digamos, de empresas, o sea, xa non só de afiliados a EMPE, non? Porque gracias a Dios se están xerando empresas. Tamén é certo que algunhas están caendo, vale, por moitas circunstancias, podemos despois falar delas. Sí, claro. Me falabas de número de asociados. Sí, sectores que engloba a EMPE. Sectores, dende o pequeno... Todos, o sea, estamos en nivel de empresa, por así decirlo, que é un motivo do que te pedín que mencionaras a Asociación de Empresarios de Pontevedra, porque o nombre que tiñamos hasta a fecha, bueno, fai uns meses que tuvemos a asamblea donde se modificaron os estatutos, a Asociación da Pequena e Mediana Empresa da provincia de Pontevedra contiña dous errores importantes. Estamos falando de que a EMPE vai a cumprir 50 anos. Fai casi 50 anos, bueno, pues, o mundo económico estaba de outra forma. En Pontevedra, ciudad, en Pontevedra, seu entorno. Entonces, non somos a asociación de pymes, porque teríamos pymes de máis de 6.000 traballadores, de 500, de 600, de 300, de 200, bueno, as empresas que hai en Pontevedra. Tamén temos autónomos, lógicamente. Claro. Tamén temos pymes, temos micropymes, o sea, como non somos unha asociación sectorial, sino territorial, somos unha asociación... voluntaria para o que queira. Claro, vale. Para uns faz de máis labor, digamos, asistencial, para os máis pequenos, para outros, a mellor faz de máis labor representacional, si cabe a palabra aquí, ¿no? Bueno, pues porque como asociación de empresarios de Pontevedra, pues estamos inmersos en todo o entramado de representatividad do mundo empresarial a nivel estatal, incluso. O sea, sí, claro, lógicamente estamos na CE, estamos na CEG, claro, tamén, eu estaba de vicepresidente da CEP, pasei ahora a ser a estar na xunta directiva da CEG, claro. Estamos de Empresarios de Galicia, da COE tamén, unha comisión de traballo, estamos en CEPIME tamén en outra comisión. No, a ver, as cámaras de comercio é unha entidade pero de algún xeito están representados. Non temos nada que ver cas cámaras de comercio, nin a COE, nin a CEPIME, nin a CE, nin a CEG, temos nada que ver cas cámaras de comercio. As cámaras de comercio son, de alguna forma, unha entidade oficial. Sí, que moitos socios poden estar nos dous lados, pero non como asociación. É unha situación moi rara que se dá a nivel de asociación ou non nas
nas cámaras de comercio. O sea, realmente non están funcionando con socios en este momento, pero bueno, tampouco me quero meter neste tema ahora, o sea, non temos vinculación cas cámaras de comercio. Cales serían os sectores económicos que son palanca en Pontevedra? Cales serían? Dos que tiran, dos que lideran? O forestal? En este momento, o forestal moito, lógicamente, non só pola industria, senón tamén polos centros de investigación. É máis que podría tirar. Estamos nunha época en que estamos falando das enerxías verdes, etcétera, etcétera, e, bueno, xa se perderon varios proxectos en Pontevedra, en esa línea. É unha pena que algunha entidade que quería, algunha empresa que quería ter algún punto clave en Pontevedra en ese sentido, con todo o hidróxeno verde, todo isto, o sea, vai a ser unha pequena revolución, porque, as fibras, estamos, as fibras, estamos con un avance sustancial en determinado campo de ecoloxía. Tamén, cuidado, que estamos facendo, ou se está facendo un pouco deslavazadamente, así de claro digo, se están deixando sectores dentro de ese campo que van a pasar problemas. Estamos vendo ahora no campo, no mar, sí, porque o ecoloxismo está... O sea, na enerxía tamén. Sí. Ahora, a eólica... O lío que hai que ser. Ahora, a eólica é un problema. Bueno, pois, non sei, o sea, estamos creo que merecía todo este tema un replanteamiento moi serio por parte de quen debía de facelo, o sea, xa a nivel, me atrevería a decirlo que a nivel europeo, o sea, porque proxectos que aprueba Europa non se aprueban aquí, proxectos que se aprueban aquí non se aprueban en Europa. Isto é un problema. Si queremos ir hacia unha ecoloxía sostible, temos que contar con todo o que hai polo medio, vale? E non deixalos atrás. E aquí se está deixando moita xente atrás. E volvo a insistir que non é un área que digamos, nos toca a nós como asociación, non? O sea, a área primaria, pero afecta a toda a industria. Isto é a cadea, o círculo. Bueno, se está vendo estes días na calle, está pasando uns momentos tremendos. Hoxe escoitaba, por primeira vez, non sei en que canle, claro, que estamos pasando a unha agricultura fabril, o sea, máquinas, que eran máquinas que sementan, máquinas que recollen, máquinas. Bueno, quizás isto non sea precisamente un avance tecnolóxico, eso, o sea... Non vamos a ir ao Neandertal, a maquinaria sí, pero utilizada co home. Xa non só por ser utilizada polo home ou non, senón que ahora estamos vendo aquí os dislates que hai cos precios que se pode manexar, o agricultor galego, por poñer un exemplo, ou os precios dos que poden vir de fora. Dices, como se dan estas diferencias? Como se dan estas diferencias? Por que teño que cubrir tantos papeles? Agricultor, o sea... Isto é un... Isto xa afecta tamén a empresa, non? O sea, a nivel de empresa. O sea, estamos burocratizando o que queríamos que se desburocratizara todo o exercicio económico, toda a actividade económica. Ahora vemos que hasta o pobre agricultor, o pobre gandeiro, ten que cubrir unha chea de papeles, o sea, ten que contratar case un administrativo para eso, o sea, por favor. E ten que ser veterinario, médico... Isto é de dislate, xa. Esa normativa, damos unha pequena reflexión, a normativa ou a reglamentación europea levada a través dos estados e logo das autonomías, bueno, lógicamente está posta en cuestión porque non pode ser que o que está pasando, pero isto leva a que a empresa
sexa o agricultor se vexa como enemigo, a empresa se vexa como enemiga, os sindicatos falan de que o empresario, se vostede é empresario, vostede é explotador, pero e ademais se lle exige que a empresa sexa moito máis social, teña máis plans sociales, invirta máis non sei que, e aparte deso, xestione máis a favor do entorno nunha política social que, non digo que este mal, pero digo, eso donde se saca o beneficio para todo eso? Eu penso que os sindicatos non ten esa visión, pero si nos la están tratando de transmitir, que os sindicatos teñen esa visión e que o traballador ten esa visión. O sea, a mellor me estou metendo en unha horta, pero teño que decirlo, o sea, eu creo que se están estamos nun mundo de consignas continuamente, estos señores son malos, punto. Pero, bueno, a min, eu falo con sindicalistas, falo con traballadores, isto non aprecio nesa parte da sociedade. O sea, aquí algo está pasando raro. O sea, hai demasiados muros, xa non é un muro solo que se fabrica o que se está construindo en España, hai demasiados muros que se están creando para todo. O sea, isto pero o agricultor poñe un muro, o que está para aquí, ven, e os que están para lá. A ver, o agricultor en Galicia, o que produce uvas, ten que ser ecoloxista? O que ten un invernadeiro de lechugas, de leitugas ou de tomate ten que ser ecoloxista? Sempre o foi. Sempre o foi. O que pasa é que tendrá que dar o sulfato. Claro. E tendrá que regar. Que teña que ser de unha forma ou outra. E que tendrá que regar. E por eso é consumidor de agua. No, o sea, non sei, o sea... Poñamos orden. Sí, o sea, aí, bueno, xa non te digo... E o que ten unha gandeiría está contaminando polos gases que emiten. Estamos nunha zona da uva, precisamente, é impresionante os libros registros que ten que levar un viticultor. É impresionante. Sí, un horticultor, as cooperativas de horta están aquí. Mira, eu no mundo laboral, por exemplo, tamén hai unha serie de cargas tremendas, tremebundas, pero, hombre, xa vin desaparecer o libro de visitas da Inspección de Traballo, vin desaparecer o libro de matrícula, que ainda se mantuvo hasta fainada, vale? O sea, eran elementos que digo, isto está desfasado ahora. Pero a cantidad o sea, a burocracia, en vez de amainarse, alixerarse coas técnicas que hai agora, estamos que a inteligencia artificial, non creo que nin a inteligencia artificial o consiga, porque aquí non sei se é que para manter cada chiringuito hai que ter un impreso acorde para que se manteña, ou algo pasa, porque é excesiva a carga de papel que ten calquera empresa, por máis pequena, lógicamente, non aturo ya, aplasta, a máis pequena aplasta, o papel aplasta. Eso é o problema. Pero empezamos no Concello, non? Co papel que nos exige o Concello, co papel que nos exige a Hacienda, cos permisos, coas licencias, sí, digamos que o Concello non é o que máis, entre comillas, pero empezamos aí. Papeles lle pode afectar a empresas, lle pode afectar a permisos. Claro, empezamos aí. Empezamos aí e chegamos a Hacienda. Sí. No, bueno, pero... Medio ambiente. Sí. Sanidade. No, bueno, mira, si eu que teño unha asesoría de empresas, si a xente que te entra quero montar unha empresa, lle explicas o primer día todo o que ten que facer, ou lle dá un telele ou non volve. Tes que ir facendo pouco a pouco. Isto facémolo nós. Que xa sabe, non? Isto facémolo nós. É tal cantidad de cosas, é que un autónomo, o sea, a mínima tal, xa tes protección de datos. A mínima que tal, xa, como vas a entrar en tal sitio, tens que facer prevención de riesgos laborales tamén ti, inda que estás autónomo, porque vas a traballar para unha empresa determinada, que está... Bueno, vale, o sea, protección, todas estas cousas está moi ben. Son costes. No, costes tremebundos.
costes tremendos. Son costes. Abrir a porta, o sea, o que te cae cada vez que levantas unha versa ou tal, se fora en moedas estarían os chans que non se daría abasto a limpiar. Cales son eses, digamos que, medos, amenazas, complicacións, costes de enerxéticos, costes salariais, falta de man de obra, de traballo especializado? A ver, a empresa en este momento, eu creo, non sei se máis sectores da sociedade están vivindo, pero o principal problema que ten é a grandísima incertidumbre que temos e despois a legislación o sea, nunca vin tan mala. Nunca vin unha legislación tan mala. Pero incluso para os profesionais, sí, que estades todos os días. Antes se traballaba, o sea, unha incertidumbre e a inseguridade jurídica que te dá ver determinadas normas no BOE que te poñen os pelos de punta. Porque antes, vamos, eu tuve unha ocasión de poder participar en algunhas comisións de traballos, en ministerios, etc. Joder, estabas tratando con xente tremendamente competente que sigue existindo, o sea, funcionarios do Grupo A, siguen existindo neses ministerios, e que se hayan jubilados que eu puden conocer, outros existirán que siguen con capacidade. Que non pode legislar é un político. Dicir, toma, e pasa o boletín. O sea, porque se pasan íntegramente moitas veces. Porque claro, despois tamén, mira, eu non me vou a meter aquí no que ti has legislado, pero de verdad, o sea, estamos unha incertidumbre social, pero esa é unha das tremenda. Esa é unha das grandes lousas, das grandes mochilas para novas inversións, non? Claro. Porque e se esa incertidumbre a levas territorialmente a gusto de, me explico, entonces esta zona, o sea, ahora poño un exemplo tonto, o tema dos alquileres tensionados ou non, zonas tensionadas ou non, o sea, se están creando zonas tensionadas non polos alquileres, sino zonas tensionadas en España por actitudes políticas de determinado partido en determinado sitio. Ou porque as empresas marcharon de non señalo partidos porque me estou referindo a partidos en xeral, a todos. O sea, aquí hai un mal alcalde ou un alcalde que ten ojerizas en empresas e aquí, pues, sabes que esta zona está tensionada, non, supertensionada a hora de montar unha empresa. Aquí hai outro que ten problemas co tema ecolóxico, non entende, o sea, veo en plan idealización, etcétera, entonces xa temos outro lío, o sea, é unha palabra que a miñor se pode atribuir moito á dereita galega, pero o sentidiño é verdad que nos fai moita falta. Nos fai moita falta, o sea, en todo. Hai unha falta de sentidiño. Claro, e os costes para o pequeno emprendedor, desde o autónomo para ir para arriba, os costes enerxéticos e os costes salariais, os costes, hasta se meten as complicacións dos horarios de apertura. Non fixemos isto na hostelería, no turismo, etc. Isto é unha incertidumbre. Tocaches un tema, a falta de traballadores. O sea, eu que non acabo de entender é que haya unha lista de parados tan fuerte, máis fuerte da que se dá da imaxe, porque a min os fijos discontinuos esos que son uns contratos temporales que había antes, pero que solían durar 1 ano, 2 anos, etc. Sí, pero agora duran uns meses. Ahora duran uns meses. E están todo ano fixos, pero traballando. O fixo discontinuo é unha figura que existía antes de que eu empezara a traballar, punto. O sea, é unha figura que estaba moi prevista para as campañas, estaba de sempre moi prevista. Ahora, todo o que era contrato temporal ahora fixo discontinuo. Bueno, vale. Lógicamente, esa xente non está parada. Vale, moi ben, vale. Claro, eu non quero
ora tirar contra os subsidios e contra as axudas, ni moito menos. Penso que non é o problema ese. Pero aquí alguén se ten que sentar e poñerse o sea, quitarse a máscara política que poida ter en cada momento e deixar aos técnicos que busquen solucións a este tema. Que a mellor se pode dar o caso de que, bueno, determinados sectores pois non está pagando adecuadamente, etcétera, etcétera, por eso ten problemas. Pode ser, pero busquese solucións. Fágase sentar a ese sector, fálense as cousas e tómense medidas. Aquí, medidas, no tema de tal, si tes que facer ahora esta... hai que cumplir a lei de igualdade, hai que cumplir esta lei. O sea, é que parece que en este país non éramos igualitarios, o sea, parece que aquí despreciábamos a todos. O sea, vale, hai que regular algunhas cousas, pero, oye, mira, o que xa temos no noso propio ADN, tampouco exageres máis, o sea, xa sabemos o que somos, O sea, non nos tes que poñer unha lei para saber que a muller é igual que o home. O sea, vale, ponse, vale, pero non me fagas ahora que ahora teño que facer este papel, este documento, esta outra historia. E todo isto é unha carga tremenda para as empresas. De que xeito a EMPE, vostede cos anos que leva toda a vida neste mundo, pero xa uns cuantos como presidente da EMPE, de que xeito están incidindo na formación tanto de empresarios como traballadores para que lóxicamente esta desviación se corrixa? Sí, este é un tema continuo no que estamos. Lóxicamente a formación está dirixindo a todo ao tema de igualdade e todo eso. Se han feito amén de formacións directas, se han feito xornadas, se han feito desayunos de traballo, etc. Todo isto tratamos de sacalo no momento máis inmediato posible. A min agora unha preocupación que teño, que imagino que moita xente terá, bueno, ahora acaba de regular Europa sobre o tema da inteligencia artificial. Bueno, moita xente dixo, pero para o ano 26, o sea, pois sí que vamos ao tempo. No, pero para o ano 26, o sea, a ver, a legislación sempre foi a rastras dos acontecimentos, lóxico, va. O sea, imagino que os antigos non legislaron contra os asesinatos hasta que Abel matou a Caín, me imagino, non? Por poñer un chiste tonto e rápido. Pero quero dicir, o sea, que sempre a legislación, lógicamente, vai tardía. Está, bueno, non... teñen ahora os países que asimilarla, poñela en marcha. Pero porque a inteligencia artificial preocupa. Porque, vale, en Europa vamos a poñer os cortafríos, os cortafuegos que fagan falta, pero cuidado que queda o resto do mundo. O resto do mundo, estou me referindo a China, estou me referindo a Rusia, estou me referindo a todo isto, que a ver como nos protexemos tamén contra eles, o sea, estamos cuidadito. Nosotros somos moi pequenos, moi poucos, non? Somos moi pequenos e moi poucos. Moi poucos. Somos mero 3%. Bueno, é tanto, é tanto. Unha provincia china, un concello chino, non? Sí. O indio. Sí, correcto, o sea... Correcto. É un tema que a nós nos preocupa. O sea, xa o ano pasado fixemos unha xornada sobre inteligencia artificial, sobre todo sobre os peligros máis inmediatos, non? Para as empresas en este momento. Bueno, se vira desde un punto técnico, digamos, a parte de inteligencia artificial, as bondades tamén, lógicamente, que ten, pero tamén habíamos, desde un punto práctico, a parte negativa. O sea, había participado a Policía Nacional, había participado tamén un departamento
de Marina que ten específico para isto, o sea, porque, bueno, esa é unha parte que sí lle afecta moi gravemente ás empresas. Vamos, a todos. Porque a todos, pero bueno, pero unha empresa lle pode facer unha desfeita. Non nos metamos nos brokers, porque non hai tempo. Temos que ir acabando, pero de que xeito Galicia que, bueno, as principales empresas, e a maioría das empresas son empresas familiares, de que xeito a pequena empresa, porque as grandes máis ou menos están protocolizadas, pero as pequenas e principalmente no que poderían ser comercio especializado, preocupa o relevo xeracional. Porque moitos dos negocios que funcionan pechan por non ter continuidade. Sí, é certo. É certo. Bueno, en EMPE tamén hemos tido xornadas sobre a empresa familiar, pero tamén é ben certo que a preocupación, o que quen realmente está actuando en ese sentido son as grandes empresas, lógicamente, donde hai grandes problemas de personal, de plantilla, de negocio, de actividad, ¿no? E as pequenas quizás estén quedando un pelín ao marxen. Tamén é difícil, o sea, porque a mesma invitación que recibe o pequeno recibe o grande, non? É moi difícil, pues, tamén como te diría, entrar na mente das persoas. Co relevo xeneracional é un problema, o sea, pero nas aldeas hai tendencias moitas veces a que, pois eu vou ser como o meu pai, e hai as tendencias contrarias, que ni unha ni outra son nin boas nin malas, o sea, son as que tocan ser e punto, o sea, o meu fillo pode ser interesarlle a xestoría ou non? A xestoría ou lle pode interesar ser médico, que sei. Isto é inviable. Entonces, aí hai unhas ideas que se están tratando de poñer en marcha, digamos, recorrindo a terceiras personas, non? O sea, para que un negocio non decaiga, bueno, buscar emprendedores que se acoplen a un negocio xa establecido. Bueno, habría que darlle voltas e ver a situación de cada un tamén. Temos que ir acabando. Está empezando unha nova legislatura na Xunta de Galicia, onte a Constitución do Parlamento. Que políticas lle pide a este goberno e a esta legislatura en materia de política fiscal e de impostos para o mundo empresarial? A ver, que sean os máis correctos posibles, que teñan a máis que sean o máis tranquilos para as empresas, que cando digo tranquilos, que non estemos cambiando continuamente as normas de xogo, non? Que sean claros, limpios. Sí. Eu creo que eso se vai a dar, o sea, non é unha preocupación que o mundo empresarial ten da futura xunta o tema fiscal, vale? Non, por aí non sabemos que ao contrario, pois que vai haber, me imagino que as medidas suficientes como que sirvan de apoio para a creación de máis postos de traballo, de máis empleo, de máis empresas, a fin de contas. Por aí non vexo ese problema. Perfecto. Non é cuestión política ahora de un color ou de outro, o sea, as comunidades, a nosa, outras teñen máis competencias, non? A nosa ten as competencias que ten, o Ayuntamiento ten as competencias que ten, por exemplo, tampouco lle podes pedir moitas peras a olmo a un ayuntamiento, porque ten unhas competencias moi limitadas en cuestión de empresarial, non? Si solo pídelle que non estorbe, eso sí que lle pedimos a todos os ayuntamientos, que non, por lo menos que non estorben, vale? Que non vayan en contra. Que non vayan en contra, pero por lo demais, a verdad, todas esas axudas teñen que vir, axudas non, o sea, normas clariñas. Normas clariñas teñen que vir de arriba. As cartas boca arriba, non? Sí. Remate porque se nos vai o tempo, señor Corujo, remate, deixe unha reflexión, a última deste paso hoxe por este programa Falemos, para os empresarios, para os emprendedores da provincia de Coruña, da provincia de Pontevedra ou da zona ou dos asociados de AEMPE. Sí. Temos que ter confianza no futuro,
O sea que por encima de todo está o interés das empresas, o interés dos traballadores, o interés da sociedade. Estas tres patas miran sempre para o mismo, o sea, queren que o mundo económico evolucione, vale? Entón, simplemente que os de arriba que non poñan paus nas rodas. É o único que pedimos. Pois que se cumpla. Vale. Moitísimas gracias por acudir no día de hoxe, que ademais día de San José e día do Pai. Doble felicidade, dobles felicitacións e moitísimas gracias hasta unha vindeira ocasión. Moi boa noite. A vos. Foi o que nos deu esta edición de Falemos con José María Corujo, presidente da AEMPE, con Manuel Durán, portavoz do Partido Popular no Concello da Pobra de Caramiñal, e con Marcos Suárez, portavoz do BNG no Concello de Moraña. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Moi boa noite, saúdos e gracias. Programa ofrecido por A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, preenvío de paquetería, paletería, longos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano.